a recuperación da memoria histórica de Marín, séntese honrada de participar nesta homenaxe, e non dubidamos en levantar a nosa voz xunto coa vosa para denunciar a falsidade da historia e o masacre da lingua, da cultura e das clases sociais traballadoras que supuxo o levantamento militar do 36. Coa morte do ditador e chegados aos novos tempos, os vellos compañeiros dos que foran aniquilados polo réxime van facendo memoria e comeza unha lenta recuperación, sinalando nos vellos cemiterios e recantos os que demos en chamar lugares da memoria, onde foran quedando os máis avezados loitadores na causa a prol das mellores sociais que a República espertou nas oprimidas clases traballadoras. Despois de 40 anos de democracia, chegamos ata hoxe coa sensación de que a etapa de homenaxes ten que ir acompañada de reivindicacións dentro dun plan organizativo que non acaba de concluir e van alá demasiados anos en conquerir os avances que todos desexamos, como a anulación dos falsos xuizos, obxectividade e presenza no ensino do modelo de sociedade que pretendeu a República, o papel das mulleres na sociedade. Entrementres non podemos parar de erguer a voz para falar polos que foron privados da palabra, porque, como ben dicía Carlos Garrido estes días na inauguración do curso de verán de Ciencias Sociais, que cando hai algo que recordar, sempre hai alguén que quere que se esqueza. Actos como este son para facer memoria e exixir que reparación, verdade e xustiza seguen estando pendentes e necesitan dun activismo non só baseado nos recordos, senón no cambio profundo que necesita a sociedade e que só se conseguirá nunha sociedade formada na verdade que nos leve á xustiza e reparación que lle debemos a Rodrigo Berruete, a Manolo Limeres, a Antonio Sallanes e Pilar Fernández, os que hoxe recordamos. Moitas grazas.